Señorías, ustedes, señor Núñez, llegó aquí para me provocar, pero no llegó a entrar. Porque, contra lo que pueda parecer, yo solo me dejo provocar cuando quiero y me interesa. Es porque no quiero abusar de ustedes. Nin que acabe vostede dialéctica e metafóricamente claro nun hospital. Por eso non llevou a aplicar os adxetivos que escribiu Eduardo Pondal nunha das estrofas do seu poema Os Pinos, que é letra do Himno Nacional de Galicia. Porque se os aplicase dende esta tribuna, pois diríame que os estou insultando. Antes decía, pola mañán, ou por aí un pouco, non? Que aquí non se poden utilizar adxetivos, están no dicionario, están na literatura, porque se consideran insultos. Pero é moi significativo, cando vostede fixo o relatorio de léxico meu, así apresurado, parece ser que escandaloso. Non se decatou de que era simplemente a traducción a galego de léxico que está no Tirano Banderas de Valle Inclán e tamén en Luces de Bohemia. Recomendo que os lea. E entenderán hasta que punto o seu nivel de incultura fai imposible que se poda dialogar seriamente con vostede. Non falamos. Usted é unha persona moi culta, sí. Aprendeu o Código Civil e esas cousas. Cando era estudiante, pasouse moito tempo intentando catequizar a un dos máis importantes líderes dos CAF, recén nacidos, para que entrase no Opus Dei. Contábamo a min despois. Iba as asambleas, pero despois iba allí, tens que meterte no Opus Dei. Hasta que xo deixame en paz, porque xa está ben, verdad? Bueno. E vostede tan culto, coa prudencia propia das persoas cultas, que nunha vez pola radio dixo que Picasso era catalán. Supoño que os malagueños do PP bufarían. Sí, dixo vostede. Está grabado. Algo así como aquelo de, como era? Dun predecesor en unha consellería de cultura, Carmiña Burana, que era unha gran cantante galega. Non era os Carmina Burana daquel señor. De todas maneiras, ten vostede máis veneno que un ofidio, pero fanado. Pero é a segunda vez que vostede agrede aquí a miña intimidade e integridade como ser humano, cousa que eu nunca fixen con vostede. Xa se ve. E non haberá unha terceira, eh? Se eu quixese ter poder, hai moito tempo, se Ernest Lluch vivira, foi víctima dunha das formas de barbarie, daquelo de Alarra, aquí yace media España, víctima de la outra media, ou matada por la outra media. O meu amigo da alma, Ernest Lluch, de los anos 60, podría testemunhalo. Deixa que estamos nunha especie de mecachis que guapo soy, a caballo que bien estoy, que o que fai vostede, eu non son menos, porque tamén fixo posicións a cátedra, vostede non, pero non é un demérito. Eu se quixese poder, puido notar no primeiro goberno do PSOE no Estado, pero eu son un perdedor, xa o dixeron por aí. Claro, como non vou ser un perdedor se apostei por estar do bando dos perdedores, é dicir, dun pobo que leva séculos sufrindo derrotas por xente como vostede, por cipallos como vostede, dende Mudarra e Chinchilla e la Doma de Castación de Galiza. É que parece que a historia non se move, móvese pero en espiral, e os que non teñen visión tridimensional e só ven plano, pois pensan que é un círculo. Por iso din que a historia sempre se repite. Non é verdad, e acabará con vostedes. Vostedes, o seu método é patente, tanto acabará con vostedes que, mire, non o fago nunca cousas como esta, pero acabo de recibir un correo electrónico dunha persona que di, e ademais en español, non é un forofo del nacionalismo separatista, independentista, soberanista e non sei que máis lerias, e menos un amigo de Antón Santos que está na cadea, non.
Di, estimado señor, reciba mi más sincera felicitación por su sensibilidad con el pueblo y con los que sufren. Toda mi vida me he sentido tendente a la derecha, siempre he votado al PP. Mi decepción es tan grande con este partido que nos está llevando a la ruina que supongo que ni mi familia ni yo le volveremos a votar. No hay más que amiguismo. Han llenado la administración de ineptos enchufados. Ellos siguen felices viendo cómo la sociedad se desangra. Gracias por lo que hace usted por los ciudadanos de Galicia. Bueno, xa ve os froitos que ten vostede coa súa soberbia. Pero é máis, é que o seu método de difamación, de deturpación e de calumnia píllase antes a un mentirán que a un coxo, sei que se di. O das deputacións, leolle textualmente o que eu dixen, porque o lín. Todo o poder para as diputacións, que históricamente sempre foron, e nas más de vostedes seguen a ser as covas de caciques desaprensivos que denunciaban Castelao. Así que non todas as deputacións. E o señor Besteiro pareceme que é unha persona decente, comprende, a diferencia de vostede. É unha persona decente. É o que dixen, que vostede deturpa, como retorce todo. Porque non ten vostede moral nin ética. Carece absolutamente de principios. É un desclasado, acomplexado da súa orixen, que cree que os demais somos señoritos, pero recordolle que debe ler Os camiños da vida de Castelao e saber cando falaba dos fidalgos progresistas e mesmo anarquistas. En onda patulea, que só quería medrar e gabear na sociedade como fose. Que o que le va facendo vostede toda a vida, me parece. Non me metí nunca coas súas orixes. Non podría facelo. Eu respeto as personas, pero respeto hai que gañalo como a credibilidade. E vostede leva moito tempo a botar por terra o respeto que podía ter. Por eso non o merece e non o ten. Non o ten dos cidadáns que adoptan a actitude de dicinade e de estar cos perdedores se é necesario. E non cos que esmagan a xente, que minten e non reparan en calumniar, que é a arma dos chantaxistas. Mire, non quero estenderme e intentar razonar con irracionais, pero só vou facer un pequeno ensayo. Cando vostede fala, porque é moi importante, cando vostede, e si quere despois seguimos falando, tomando un café. Porque me parece que vostede en Facenda Pública foi alumno do profesor Puy. A falacia do custo da sanidade pública e privada. Vostedes sempre falan do custo da sanidade pública, da que paga as finanzas públicas. Pero para a sociedade o custo da sanidade é o custo da sanidade pública e privada. A diferencia é que a pública é gratuita, debe ser para todos os cidadáns, os de arriba e os de baixo, e financiase con impostos progresivos que redistribuín renda. E a privada teñen que pagalas incluso aqueles que non teñen cartos. E senón non a teñen, esa é a diferencia. Ese é un logro da humanidade que vostedes queren botar por terra. Son un retorno ao troglodita. É o que pretenden vostedes. Sí, exactamente. E é unha falacia. Ou son ignorantes, ou non saben nada de facenda pública, ou minten, adrede, para que a xente que non ten capacidade de ser informada sobre que pasa con recartos da sociedade na sanidade, pensen que vostedes están facendo solvencia pública. E vou rematar. Só rematarei con dúas anécdotas, porque veñen ao caso despois de escoitalos a vostedes. Unha é unha anécdota, en realidad un chiste que se contaba cando Fraga Iribarne era ministro de Información. Era un viaxente de comercio que percorría por súa profesión toda a península, todo o estado, leía nos periódicos, inaugurouse tal pantano, fixe tal cousa, e logo chegaba aos sitios e non había tal nada, nada deso. Como vostedes cos hospitales que din que xa construíron, non san, etc. E entón decidiu ir visitar o ministro de Información. Foi o ministro de Información, Fraga Iribarne recibiu, non? Cando lle contou eso, pero ustedes din e tal, eu viaxe, non vexe nada, sabe que lle dixo. Menos viajar e máis ler os periódicos. E vostedes dicen aos cidadanes, menos viajar e máis ler os periódicos, os cidadanes digan, estou farto de ler os periódicos contra as mentiras que vostedes din. Segunda anécdota, claro. O médico de Muxía e o paciente amigo seu contáramo Gonzalo López Avente, o poeta, parente descendente de Pondal e tío dun íntimo amigo meu que morreu xa.
de Gustavo Balboa, Díaz López Avente. Era un médico de Muxía moi campechano, que moitas veces o que pasa é que firmaba recetas no papel de fumar, logo, antes de entregalas, liaba o pitillo e queimaba a receita, firmou o pitillo. En unha ocasión, un dos enfermos, pacientes que enfermaran gravemente, era moi, moi amigo dele. Foi no io visitar, e nunha das fotos veces que había visitar o prove do enfermo, estaba nas últimas prácticamente, pero claro, él, como era amigo, empeceu a decirme: a Manoliño, tes o fígado ben, tes o corazón ben, tes os bronquios ben, os pulmóns, tes o páncreas. E vai o amigo e dixe: Eduardo, resulta que vou morrer completamente san. É o que lle vai a pasar a Galiza con vostedes. Gracias, señor Beiras. Grupo Parlamentario Socialista.